Hola señoras, señores, ¿qué tal? Buenas noches. Bienvenidos a una nueva edición de 60 Minutos. Hoy nos vamos a ir hasta el Parlamento gallego, o mejor dicho, nos vamos a traer parte del Parlamento gallego aquí a Televigo para hablar de asuntos de actualidad. Hablaremos, entre otras cuestiones, de la nueva reforma de la Ley Electoral de Galicia, con la propuesta de reducir escaños. También hablaremos de la decisión de controlar las asistencias a los plenos de los diputados. También está de actualidad, y de ello hablaremos en este programa, de la sanidad pública, sobre todo con las últimas noticias que nos han venido desde Madrid. Para ello, hoy nos acompañan a mi derecha Consuelo Martínez, en representación de AGE. Buenas noches. Hola. También el diputado del Partido Popular, Javier Dorado, del Partido Popular. Hola, buenas noches. Nos acompaña a mi izquierda Carme Adán, del BNG. Buenas noches. Hola, buenas noches. Y por último, Manel Gallego, del PSOE. Hola, buenas noches. Bueno, pues parece que la reforma de la ley electoral para reducir un 20% los escaños en el Parlamento gallego está ya a punto de salir. Se prevé que se debata en el mes de febrero. Si te parece, vamos a empezar con Javier. ¿Qué te parece esta nueva ley electoral? ¿Por qué la propone el Partido Popular? Bueno, pues en primer lugar, la propone el Partido Popular porque es uno de los compromisos que llevaba en el programa electoral en las últimas elecciones. Se propuso ya entonces, en la última legislatura, pero la oposición pidió que se retirara y nosotros pues creíamos que era importante que, al igual que se realizó en otras administraciones y en otros entes administrativos, pues también, en la medida de lo posible, poder adecuar a la realidad social que vive Galicia, en este caso, pues el Parlamento de Galicia, ¿no? Y por lo tanto, lo que considerábamos oportuno es que, si el Estatuto de Autonomía de Galicia queda un margen de 80 a 60 escaños para el Parlamento, pues nosotros decidimos reducirlo dentro del margen legal que marca el Estatuto, pues al máximo, en este caso 60 escaños, y como tiene que ser impar, a 61. Esa fue nuestra propuesta, la propuesta que le hemos trasladado al resto de grupos parlamentarios, porque considerábamos, repito, que era un compromiso electoral que teníamos con los ciudadanos y que era importante hacerlo. No supone en ningún caso un cambio de equilibrios entre mayorías, no supone en ningún caso un cambio de representatividad ni entre provincias ni entre partidos políticos, y por lo tanto creemos que, manteniendo la equidad que se mantenía con el anterior reparto, podíamos mantener del mismo hecho un ahorro significativo en el presupuesto de más de 6 millones de euros en 4 años, manteniendo, como decía antes, la representatividad entre partidos políticos y también entre provincias. Por eso lo hacemos. Consuelo, AGE no está de acuerdo, ya ha adelantado su voto, ¿no? Sí, bueno, non estamos para nada de acordo e non é unha reforma que propón o Partido Popular inocente, non? É unha reforma moi ben pensada. O Partido Popular sabe que perdeu os votos coa política que está facendo e simplemente fai contas matemáticas. Perdo tantos votos, necesito reducir o Parlamento en tantos diputados para seguir mantendo a miña maioría absoluta, non? Eso son matemáticas, tampouco hai que estudiar moito para ser capaz de chegar a esa conclusión. Pero esta modificación sí que vai a ter unhas consecuencias moi graves. Consecuencias graves porque vai facer máis difícil que opcións políticas minoritarias van a ter moito máis difícil poder acadar un escano. Vai aumentar o peso que teñen os territorios e, polo tanto, vai haber menos relación directa de persona-voto. Es decir, nós o que realmente defendemos é que cada persoa sea un voto e que se sepa o que vota o pobo galego. Aquí non, aquí Ourense e Lugo teñen moito máis peso territorial que Pontevedra e Coruña, proporcionalmente, e, polo tanto, non hai un equilibrio na votación de forma que se reflicte realmente cal é a decisión do pobo galego. Despois, eso implica menos democracia, menos oposición e tamén complicar o traballo a oposición, porque si nos agora temos 9 diputados e realmente xenera un inmenso traballo, cantos menos diputados tes que asumir moitas máis comisións, pois se eres 5, los 5 tendrán que asumir todas as comisións, máis todo o que se leva a plenos, é dicir, entorpecer a labor da oposición claramente. Carme. Nós, dende o Bloque Nacionalista Galego, creemos que é algo absolutamente antidemocrático. De feito, pois, temos presentada outra lei de reforma da lei electoral para que non haxa ese teito do 5%, para que non se reduzan escaños, para que sigan sendo os mesmos número de deputados e deputadas, porque o que está claro é que o Partido Popular perdeu a maioría na rúa e quere mantela no Parlamento pois a través desta lei que nós, como decimos, aconselamos totalmente antidemocrática. Pero que sí quería facer unha pequena reflexión, porque o Partido Popular, e agora escoitamos pois tamén o señor Dorado, decir que o fai por economizar, por reducir gastos.
Entón, para o 2014, os datos reais para o 2014, o gasto en salario dos deputados e deputadas galegos é de 4 millóns de euros. Sumado aos de locomoción, podemos decir 4 millóns e medio de euros. Mais, para o 2014, os gastos do gabinete do señor Feijóo son 5.600.000 euros. Os gastos de gabinete dos altos cargos son 6 millóns. E os gastos do gabinete da presidenta do Parlamento son 450.325 euros. A presidenta do Parlamento ten un gabinete de 450.000 euros e ela non lle queren reducir o gabinete, non, queren reducir os deputados e deputadas. As delegacións territoriais teñen xefes territoriais que están funcionando como o que eran os antigos delegados, pero se crearon a maiores cargos políticos, e Vigo un exemplo, e esas delegacións territoriais significan casi 2 millóns de euros para o ano 2014. Polo tanto, non hai aforro, o que hai realmente é un interese do Partido Popular por ganar a través desta reforma do Parlamento o que xa ten perdido na rúa coas súas políticas. Manel. Eu me preguntaría ao Partido Popular se queremos ser unha comunidade autónoma histórica e que nos traten como tal, ou se queremos ser unha comunidade autónoma máis do montón. Porque é mentira que acaba de dicir tanto Consuelo como Carmen de que con este recorte se quere aforrar. É mentira, é simplemente ideoloxía. O que están o Partido Popular, non en Galicia, senón en toda España, é decortando os dereitos dos cidadáns e recortando a democracia. É un recorte da democracia total o que pretende facer no Parlamento de Galicia. E máis, está estudiado, pero número por número voto por voto de que en que provincias hai que subir, en que provincias hai que baixar. Porque na provincia de Pontevedra, en Coruña, un diputado salen 45.600, na de Lugo salen 10.000 e pico. E por que se mantén entonces os porcentaxes? Por que non se fai a votación libre para todos, é dicir, aquí, por número de cidadáns, que se queres corregir, pero a mínima e a baixa. Non, está todo estudiado porque ahora mismo saben que lle peligra a maioría absoluta e o que queren facer é iso. E máis, é increíble que digan que queren aforrar, cando é un porcentaxe que é o 0,0002% dos orzamentos do Parlamento da Xunta, ou dos orzamentos da Xunta de Galicia. Iso non é aforro, e dicía moi ben, aforro é nos asesores que ten, en a estrutura que ten montado o Partido Popular en torno ao presidente, en torno aos conselleiros e concretamente en torno ao presidente do Parlamento. Eu penso de verdad que é un recorte aos dereitos dos galegos e das galegas que están empeñados en facelo e despois eu non entendo, nin son capaz, e no meu grupo do Partido Socialista tampouco entendemos, e creo que ningún grupo de oposición, é que dicen que hai que facer a reforma con consenso. E eles dicen, no, o consenso é baixar 61. Pero onde está o consenso? Nós fixemos unha proposta, teñen unha proposta encima da mesa, da proposta do Partido dos Socialistas, o BNG fixo unha, supoño que fixou tamén. Por que non sentamos, formamos unha comisión para ver que se fai? Por que non se dá a votación? Porque non baixamos o 5% que hai de mínimo para entrar no Parlamento, para que entren máis forzas e que teñen os porcentaxes, baixemos o porcentaxe. Por que non tomamos outras medidas de control ao goberno, que para iso está, sobre todo na oposición, se quer que tamén do goberno, de ser moito máis áxiles no que é o Parlamento de Galicia. Máis áxil, máis axilidade para as preguntas, máis axilidade para que participen por iniciativa popular. Pois buscar que sean un Parlamento dinámicos. E non isto que se lle ocorreu un día a alguén, dicir que, pois ten que ser 61 porque hai que aforrar. Bueno, é curioso, non? A verdade é que é a primeira noticia que temos dunha proposta de reforma polo PSDG, porque a verdade é que o señor Méndez Romeu xa recibiu en dos ocasións o señor Pedro Puy, que é o portavoz parlamentario do PPDG, e en ambos os casos díxolle que non ia negociar esta reforma. Por lo tanto, a vontade de reforma por parte do Partido Popular está arriba da mesa dende o primeiro momento, non? O que sí que di o señor Gallego é que isto supón un 0,02 0,0002. Póngalle vostede todos os ceros que queira, pero que non se pode estudar esta proposta como unha proposta única. Esta proposta forma parte dun contexto no cal xa se reduciron durante os últimos 4 anos, pois, por exemplo, as delegacións territoriais, como dicía Carmen, se refería a elas, pasaron de 52 a 5. Falso. Os xefes de servicio siguen funcionando. Non falo de xefes de servicio, falaba de delegados territoriais. Claro, pero aqueles o que exercen. Antes había un delegado territorial. Pero non hai reducción de gasto.
Antes había un delegado territorial por cada unha das consellerías en cada unha das provincias, agora o que fixemos é que só haxa un delegado territorial por cada unha das provincias e un en Vigo, por a importancia da súa área. Por lo tanto, aí hai un aforro importante de diñeiro e de cartos públicos, non só en salarios, senón tamén en gastos de locomoción, xa que todos eles tiñan un coche oficial, etc. etc. Se referían tamén ao cuestión do persoal dos gabinetes. Bueno, pues no caso do persoal dos gabinetes, agora hai un 40% menos de persoal de gabinete do que había co bipartito, non? E, por lo tanto, aí xa houve un aforro importante, non? Despois, hai outro tipo de críticas que realmente non teñen ningún sentido, non? Din que esta reforma está milimétricamente pensada para beneficiar ao Partido Popular. Totalmente. É curioso, Totalmente. porque con esta reforma electoral, se esta reforma se aplicara dende os anos 90, por exemplo, Fraga sería presidente da Xunta como foi con 75 deputados, Touriño sería presidente da Xunta como foi no ano 2005 e Feijóo sería o presidente da Xunta no 2009 e no 2013. Non varía o cambio de maiorías ni o equilibrio entre forzas políticas. Agora ben, hai unha cousa curiosa, porque vendo o cambio que hai reducindo a 14 deputados, a única forza política que non disminúe un só diputado é Ague, o sea que, por tanto, tamén poderíamos nos facer a seguinte lectura, que Ague é a máis beneficiada desta reforma electoral, pero nin siquiera, porque realmente o que precisamos é, reitero, isto é importante, manter un equilibrio entre as forzas políticas, mantendo os porcentaxes e, con respecto ás provincias, o que facemos é, ao igual que sucede nas leis electorais nacionais, regionais e prácticamente de todos os estados que teñen unha proporcionalidade e que aplican a lei DONT, é manter un mínimo por provincia para que non haxa moi pouca representación noutras provincias. Por exemplo, no País Vasco hai a mesma nas 3 provincias. Eso tampouco lóxico. Agora ben, que haxa un mínimo de proporcionalidade sí que é positivo. E agora, se antes había con 75 deputados un mínimo de 10 por provincia, agora vai haber 8. E, por lo tanto, é certo que perden 4 e 4 Coruña e Pontevedra porque teñen máis, e Ourense e Lugo perden 3. Pero, reitero, a proporcionalidade que teñen no Parlamento de Galicia, é dicir, o porcentaxe de deputados que hai de cada unha das provincias mantense prácticamente invariable. Isto hai que dicilo, porque escuitando algún de vos podería parecer que non, non? A ver, é unha cousa que está clara, é unha reforma absolutamente interesada. E eu non falo por intereses de cada partido político, de cada grupo político, sino por un interés de país. Porque está claro que o Partido Popular, reducindo o Parlamento, o que quere reducir é o autogoberno de Galiza, o que quere reducir é Galiza, xa se dixo antes, bueno, pois a ser unha deputación, mantén esos entes inútiles, que son as deputacións, tamén, con deputados provinciais e deputadas que non son ni tan siquiera electos da ciudadanía, non? Porque son de segunda elección, non o son directamente, e en cambio o que fai é reducir o Parlamento galego, que diga realmente cal é o interese a reducir, non que poña o acendo nunha cuestión económica cando sigue mantendo gabinetes. Efectivamente, a xente está pasando unha situación económica moi complexa, pero nós o temos dito moitas veces, que se faga ese aforro, o que se contempla, que non son 6 millóns, é bastante menos de 6 millóns, se collemos realmente os datos e somos rigurosos, que se faga ese aforro de todos os gastos completos do Parlamento, que se faga ese aforro, pero que non se reduza democracia, porque o traballo parlamental é realmente importante e hai que poñelo en valor. Un traballo de control ao goberno, un traballo de proposta de iniciativas que o Partido Popular, pues claramente, sobralle, e así o vemos desta reforma. Sí, que Águila máis beneficia. Vamos a ver, é que votan unhas contas do Partido Popular que é moi simpático, non? Dice, volveríamos a ter o mesmo resultado. Más ou menos se mantén o equilibrio cos votos que hubo nas últimas, pero que vades a perder un montón de votos, e os sabedes, por eso cambiades. Según a teoría, se perdería escaños tamén. Non, vos facedes contas, vamos a ver, é unha regla de 3. Si con 3.000 votos saco tantos para seguir mantendo estatal, cantos necesito? É unha regla de 3 matemática pura, por Dios, que os críos de quinto de XB ou de, agora xa non XB, de secundaria, xa saben votar esas contas, non nos podedes engañar. É así, e está descortando en democracia. Queredes reducir o papel dos diputados a un mero estar no Parlamento. E os diputados temos máis traballo, temos contacto coa sociedade, temos que estar onde están os problemas. Como pretendedes que reducindo o Parlamento e o número de parlamentarios o que queredes é que a oposición non poda traballar? É o único que pretendedes, poñer todas as trabas para que non haxa oposición e para que aquelas opcións que non cheguen a la cantidad estipulada, non podan acadar. Manter o 5% reducindo o número de parlamentarios e poñer máis trabas para que as opcións políticas que non sean fundamentalmente Partido Popular e Partido Socialista teñan máis problemas para acceder ao Parlamento. É unha maniobra política antidemocrática e burda, además. Burda. Manel, sí. Sí, eu xa, empezando polo de compromiso electoral,
como se os compromisos electorales para vos foran algo escrito, algo que mantuveredes, non cumprides un, e dicides que este é o que hai que cumprir porque é un compromiso electoral do Partido Popular. E cantos non cumprices hasta ahora? Cantos, Javier? En empleo todos, en industria. Cantos? En sanidade, en emprego, en industria, en todo. Pero entonces este é así, vamos a ver. O día 21, en máis non digo eu, vas ao registro do Parlamento, e o teu portavoz, que creo que xa ten, entonces estás mal informado, o día 21 o Partido Socialista presentou no registro do Parlamento unha proposta. Teño aí, que tiña aquí, ver como se diría aquí debaixo, pois dixena que despois xa entrego para que veses a nosa proposta que a lei de reforma. Nós queremos, te dicía antes, de que o Parlamento de Galicia sea un Parlamento vivo, sea un Parlamento dos galegos e para os galegos, que participemos todos, que a oposición teña o seu papel, que o partido mayoritario teña o seu papel, pero teñamos o papel todos, pero para defender os intereses dos galegos e das galegas, non para defender os intereses do Partido Popular, vos que pouco estades para que facedes a reforma. Nós fixemos unhas propostas moi concretas, concretamente o noso portavoz, as fixo son públicas, reducir os gastos electorais, as listas electorais desbloquealas, que sean listas abertas, cada un que vote como se fora no Senado, a proposta que faga, máis facilidades para que podan presentar legislativas, ideas de propostas legislativas para que un cidadán que queira un grupo con un mínimo de firmas que diga que quere representar un tema de actualidade, pois que se faga con máis agilidade que se fai agora, e iso, etcétera. Temos varias e moitas propostas que están no que se registrou no Parlamento e que me supoño que o Partido Popular xa ten porque se registrou o día 21 e hoxe estamos a día 30. Entonces, eu penso que de verdad que temos que, se quer facer unha modificación da lei, pois fagámola amplia. E, por suposto, volvo a repetir, eu non entendo do consenso. Eu estaba na legislatura cando Emilio Pérez Touriño intentou reformar o estatuto. Co consenso de toda a ciudadanía. Estaba todo o mundo, menos o Partido Popular, que estaba de acordo hasta no momento de chegar, de pechar a reforma do estatuto. Ese día, Feijóo levantouse e dixo que non. E hoxe non lle explicou aos galegos porque dixo que non. Vamos a hacer una última ronda sobre este asunto. La propuesta es firme, una pregunta primero, ¿la propuesta es firme, hay marcha atrás, se puede cambiar en el transcurso de estas semanas? O... A ver, la propuesta es firme desde el punto de vista de que evidentemente esa es la propuesta que dirá el Partido Popular. Si bien es cierto que hemos, desde luego, desde el primer momento, ofrecido nuestra voluntad de acuerdo y de diálogo con el resto de grupos parlamentarios, eso por supuesto. Y eso está encima de la mesa todavía hoy y estamos abiertos a ello. Si bien es cierto que hay, parece ser, o según por lo que nos enteramos por la prensa, los grupos de la oposición están más entretenidos en hacer un frente contra el Partido Popular, que es en lo que suelen... bueno, entretenidos me refiero, trabajando en un frente, perdón, si eso ofendido no era mi intención, trabajando en un frente contra el Partido Popular, que en ello dedica muchos esfuerzos, más que en tratar de modificar o de matizar esa ley. Por lo tanto, lo que sí que quisiera mostrar desde aquí es nuestra voluntad de acuerdo, por supuesto. Eso por supuesto. Lo que yo quisiera desmentir es que primero no hay ningún tipo de intención de reducir el autogobierno. Es más, mientras haya un Parlamento que sea representativo de la voluntad ciudadana, nunca va a haber una disminución del autogobierno. No significa tampoco que cuantos más diputados, más democracia haya. Eso tampoco es verdad. De hecho, los parlamentos más grandes que hay en el mundo están en China. Los diputados no son democráticos, Los parlamentos más grandes del mundo están en China. Tienen 900 o 1000 diputados, ya no sé cuántos, y son, a mi juicio, perdón, los menos democráticos no, los más numerosos. Y a la vez, de ser más numerosos, son menos democráticos. Por lo tanto, eso no significa que el que planteamos ahora mismo, con 61 diputados, reitero, abierto a negociación, no sea democrático. Al contrario, sigue siendo igual de democrático. Y cuando me refería antes a que AGE era la más beneficiada, no era porque vaya a ser la más beneficiada con la reforma. Es que, con el escenario que actualmente tenemos, salido del 21 de octubre de las últimas elecciones, AGE no bajaría ni un solo diputado. Bajaríamos el resto de fuerzas políticas y AGE no. Entonces, podríamos hacer esa lectura, pero evidentemente es igual, con perdón de la palabra, igual de absurda que si dijéramos que esa ley beneficia al Partido Popular, porque no beneficia al Partido Popular, mantiene los mismos escenarios. Si analizásemos con los cambios proporcionales de diputados por provincia, si analizásemos diferentes escenarios, nos daríamos cuenta de que en ningún caso esta reforma va a cambiar las mayorías, ni va a beneficiar a ningún partido político. Al único que va a beneficiar es a las arcas públicas porque se va a gastar menos dinero en el Parlamento manteniendo la equidad y manteniendo la proporcionalidad de los diputados. Por lo tanto, reitero, y esto es importante, ni hay menos autogobierno,
ni hay beneficio para ningún partido político, en este caso al menos no para el Partido Popular, ni mucho menos. Lo que hay es que mostrar un Parlamento consecuente y coherente a las circunstancias, a la coyuntura política y social que vive nuestro país, y por ello tratamos de dar una reforma dentro del marco estatutario aprobado por todos los partidos políticos. Por cierto, señor Gallego, a Touriño ya se vio el apoyo que tuvo la ciudadanía cuando lo echaron del gobierno. Es decir, parece ser que esa política que realmente llevaba a cabo Touriño no era muy vista y muy bien vista por la ciudadanía, cuando realmente los gallegos lo echaron a la oposición y él mismo ya se fue del Parlamento. Por tanto, yo lo que sí quisiera hacer es que el programa político del Partido Popular llevaba una propuesta de reforma, que era disminuir dentro de los márgenes del Estatuto de Autonomía los diputados. Y ese programa fue refrendado por los gallegos. Nuestro deber es, en este caso, cumplir con este compromiso, al igual que lo estamos haciendo con otros muchos. Sí, Consuelo. Sí, vamos a ver. Reducir os deputados e reducir democracia. Sobre todo por como se fai. Se fai dunha maneira tan brusca e en un número tan importante, complicando aínda máis que a oposición teña representación no Parlamento. Polo tanto, o que estades intentando diseñar unha dictadura parlamentaria. Non tedes votade de consenso. É mentira. A oposición non está traballando contra o Partido Popular, está traballando para defender a democracia, para defender o sistema parlamentar neste país, para que a oposición teña voz, non só os votantes do Partido Popular, sino tamén todas aquelas persoas que non votan o Partido Popular. Polo tanto, si hai falta de democracia tanto na reducción como no peso que se vai a dar aos territorios, como no reparto dos escanos, como no 5% para poder dos votos para poder acceder a un escano. É dicir, estades recortando a oposición, estades recortando dereitos e estades procurando manter o voso poder, eso sí, justificando na crise económica que vos serviu para todo. Vos sirve para privatizar, vos sirve para abandonar a dependencia, vos sirve para todo. Con eso justificades absolutamente todo. Maneli, Carmen, sí. A vontade de consenso do Partido Popular se ve claramente cando ten unha lei, a rexistra o 2 de xaneiro e despois di, bueno, podemos consensuar. Iso é vontade de consenso, iso é vontade de falar entre os grupos. Non é vontade de falar, é simplemente esta lei que hai e despois, por retórica baleira, que utiliza moitísimas veces o Partido Popular, falar de consenso, e que non hai ninguna vontade de consenso. Hai vontade de mellorar o regulamento da Cámara, que un regulamento, efectivamente, encorsetado, de fai moitos anos, que igual non é así, para presentar iniciativas. Non, non hai ninguna vontade para melloralo. Hai vontade realmente, para asumir cales son os gastos do Parlamento, como podemos reducilos entre todos. A presidenta do Parlamento, con un gabinete de máis de 400.000 euros, e que de vergoña. Non, o que se pretende, justamente, reducir deputados e deputadas, que realmente a quen realmente afecta é as forzas políticas con menos deputados e deputadas, que teñen que asumir máis áreas, máis comisións e teñen máis dificultade posteriormente para levar todos os debates sociales ao Parlamento. Iso lle resulta moi cómodo ao Partido Popular. Esta lei, bueno, pois efectivamente venlle perfectamente como un anel ao dedo ao Partido Popular, pero, dende logo, o que se vai facer para non ser un atropelo a democracia tremendo. Parécenos algo gravísimo, gravísimo. E o peor é que se xogue coa xente que está pasando moi mal, dicíndolle que isto é un aforro. Queren un aforro? Realmente, reduzan os gabinetes das consellerías, reduzan o do señor Feijóo. Que propaganda, dende logo que o fai moi ben, non hai nada máis que pasar por ao lado do hospital e ver a valla onde pon que é un hospital público. Esa campaña costou 1 millón de euros. 1 millón de euros na campaña de sanidade. E, Manuel, terminamos con este... Sí, primeiro, Touriño perdeu as eleccións, por suposto que perdeu as eleccións. Mantivemos o mesmo número de diputados. E máis, e con esa lei que actual, que vos queredes ainda pola, pero que está, o conxunto de izquierdas sacou máis votos que vos. Toma nota, non sei se o sabes, pero éramos máis de izquierdas que do Partido Popular. Non, é así, é a realidade. O que pasa é que a lei de Jón, pois, hai que aplicala, e en ese momento, pois, Touriño perdeu as eleccións. Dito isto, como falas de diálogo? Eu non entendo, de verdade, cal é o diálogo vos. Dicir, son 61, aí están registrados, se credes ben, e se non, pois son 61. Todo está o diálogo. Nós dixemos o que queríamos para sentarnos nunha comisión, facer unha comisión dos representantes dos partidos políticos no Parlamento de Galicia. Buscar consenso entre todos. Fixemos unha proposta, o da reducción do gasto tan importante do 0,002, nós dixemos que cobremos o mismo todos e que sigamos con 75. Que dicís a iso? Onde está? A ver, co mismo gasto, pois, cobrar o mismo con 75.
E mire, unha cousa, Euskadi ten 600.000 habitantes menos que Galicia e ten 75 diputados. Todas as comunidades, nos ahora mismo estamos no cuarto puesto, vamos a pasar despois o cuarto pola cola. Porque estades por cargarvos a democracia, estades en eso, pero non en Galicia, en toda España, recortando os dereitos todos, habidos e por haber, todos o que conseguimos, os que loitamos por os dereitos que estamos disfrutando ahora, vos estades empeñados, estades día a día cargándovos todos os dereitos das libertades dos españoles e dos galegos. ¿Qué es lo que quieres, señor Gallego? ¿Que compitamos y que gañamos no ranking de número de diputados de España? Pues yo prefiero ganar en otro tipo de ranking, non en ese, desde logo. O que teño claro, é o que decía Carmen Adán, a mí me parece moi interesante. Facer reformas importantes que se necesita hoxe, o reglamento do Parlamento, que dixen eu antes, buscar señor reformas Gallego, importantes é que unha Parlamento. cousa non quita outra. Pero se non queredes sentarvos, o diálogo vos podemos afrontar claramente a reforma de outras moitas cousas. Ahora mesmo estamos falando disto, da reducción dos deputados, e podemos falar, se queremos, da reforma do Parlamento, non hai ningún problema. O problema... De todo. Claro que sí, falamos de todo. E xa, como decía Carmen, a señora Dan, eu tamén creo que hai que reducir os gabinetes, e xa se reduciron un 40% con respecto ao bipartito. E hai que seguir reducindo, por suposto. Tamén se reduciu e moitísimo, por certo, moitísimo con respecto ao bipartito. Non teño ahora mesmo o dato exacto, pero é grandísimo o porcentaxe de reducción de gasto público en propaganda con respecto ao que se facía. Pero, señor Dorado, existe publicidade en este momento de crise económica, sí ou non? Existe publicidade campañas institucional. de sanidade, campañas, por exemplo, de plan demográfico animando os galegos e galegas. Existe moitísima menos publicidade institucional da que se utilizaba co bipartito, moitísima menos. E o gasto por habitante de publicidade institucional en Galicia é moitísimo inferior ao que fai o señor alcalde de Vigo, por exemplo, na cidade de Vigo, que é alarmante, o seguinte, que esa non é publicidade institucional, é, en fin, elocuencia do seu huevo. E onde gasto o alcalde de Vigo? Dime, non fai falla que vos explique, porque a xente está tan de ver cartéis de alcaldía enormes pola cidade, que un acordo que fixo co BNG dixo que se ian acabar eses cartéis, pero non siguen. Bueno, señor Gallego, debe ser que vostede non coñece a cidade, pero están plagadas. As calles, as rúas de Vigo están plagadas de cartéis de alcaldía e claramente, se queres competimos entre vostede máis eu en quen coñece máis a cidade. Eu creo que eso non interesa. O que interesa agora mesmo é unha boa xestión dos recursos públicos. E non o que estamos a plantear aquí é unha reforma clara, administrativa, non só con respecto aos deputados. Os deputados é un elemento máis dunha reforma grande. Da eliminación da administración paralela, da reducción dos gabinetes públicos, da reducción dos gastos de locomoción, da reducción de altos cargos e de consellerías, de reducción en xeral de gasto público que consideramos que pode ser, neste caso, prescindible e que se pode destinar a cousas máis importantes para Galicia. Nós que para plantexamos, logo, non, a democracia é prescindible. Non é prescindible, non, é imprescindible. Non, é o que se reduciu precisamente. É a propaganda é prescindible. Oye, si os parece, pasamos al siguiente asunto. No, é que este é un asunto que realmente levanta paixón. No, efectivamente, porque é moi importante, ademais. Que fora é difícil entendelo, non? Porque a xente está pasando mal realmente, pero que reducir en democracia, tener esa idea que ten o Partido Popular de que a democracia é prescindible, de que os deputados e deputadas realmente son un gasto, que se lle exisa o seu traballo. Eu sí que creo que hai que exigir o seu traballo, pero bueno, hombre. Igual que unha pancarta publicitando un hospital. Estás totalmente equivocado, non somos elegidos polo povo. Absolutamente, absolutamente. No, eu estou falando dunha reforma administrativa, de gasto administrativo, gasto público. Por suposto, é imprescindible a democracia, é imprescindible o Parlamento de Galicia. Agora ben, un Parlamento de Galicia igualmente imprescindible que faga e que se organice de unha maneira coherente coa realidade social e política que vive Galicia. Eso tamén é imprescindible. É o que se trata con esta reforma. No, pero o que se trata con esta reforma é que Galicia sea de segundas. No, de segunda no. De segunda no. De segunda, que tedes moi claro. Queredes acabar con Galicia. Queremos acabar con Galicia. Un diputado cada 150 habitantes que ter un diputado cada 3.500. Isto sería impensable. O traballo que pode facer ese diputado. Sería impensable. Seguramente sería impensable. Era impensable outras moitas cousas. Se vostedes queren poden facer unha proposta que ampliar os deputados e que a cidadanía cando vayades ás eleccións, cando vayades ás urnas, que os ciudadanos digan, oye, pues nos escollemos a opción da oposición que é máis deputados. Ou non, ou ao contrario. Por tanto, nos nun marco de estatuto autonómico. Los 4 horas no se va a oír, perdonadnos, vamos a tener que ir a publicidad. El recorte de escaños está previsto aprobar esa nueva ley la próxima
el próximo mes, pero hasta el 2016 no se pondría en práctica, según tengo entendido. Nos vamos a ir a publicidad y vamos a hablar de otro de los asuntos que también preocupa y mucho a los ciudadanos, como es la sanidad gallega y sobre todo todos los cambios que están previstos aquí en el área de Vigo. Hasta ahora. Bueno, pues muchos temas de actualidad relacionados con la sanidad, el copago, la privatización de servicios y últimamente la decisión de reestructurar todo el mapa sanitario actual. Han centrado la actualidad en Galicia y también aquí en la ciudad de Vigo. Empezamos con la reestructuración de ese mapa, una reestructuración que no ha sido bien acogida por todos los grupos de la oposición, una reestructuración que plantea la Consellería de Sanidad. Consuelo, empezamos por ti ahora. ¿Qué os parece esta reestructuración? ¿Va a afectar al área de Vigo? Home, Si se lleva a cabo, porque todavía no se sabe muy bien cómo se va a hacer, ¿no? No es firme esta decisión. Bueno, supoño que acabarán de diseñar, pero sí que é unha estrategia que desde logo vai descapitalizar a sanidade da área sur, a sanidade de Vigo, e vai a supoñer un traslado de pacientes para Compostela, o sea, o que é unha locura o gasto en transporte, cando ademais o transporte sanitario non urxente ten que pagar o paciente. Eso tampouco pensa a Consellería o que vai supoñer para xente do Salnés, por exemplo, ter que irse a Compostela. Despois o mapa, para unha especialidade a Compostela, para outra especialidade ao Mesueiro, para outra especialidade te vas a Pontevedra. É dicir, van a ter que darlle unha chuleta a cada paciente para que sepa, segundo onde lle doa, a que hospital vai a ter que dirixirse. Entonces, é unha maneira de intentar xustificar a precarización da sanidade, pero sin que se note demasiado. Entón, o que van a facer é que Vigo vai a perder categoría no seu hospital público, no Chubi, vai a perder valor, posto que o maior desarrollo, o maior investimento en sanidade se vai a facer única e exclusivamente en Compostela fundamentalmente e algo no Hospital de Coruña, pero realmente o sur vamos a quedar nunhas condicións sanitarias precarias. E en Vigo concretamente, ademais co concerto de Povisa, hospital a que non se lle exixe nada, se lle permite todos os incumprimentos do mundo e unha baixada na calidade asistencial tremenda que a Consellería permite e por encima lle prorroga un concerto por outros 10 anos para que siga facendo igual de ben. Nuevo mapa propuesto por la Consellería, ¿cómo va a afectar al área de Vigo? ¿Creéis que va a ser bueno, como dice la Consellería, que va a mitigar, ¿no?, los problemas que tiene la sanidad o no? Que os problemas que ten a sanidade os produce a propia Consellería, desde o momento que está alongando as listas de espera e o que decide pues, que sobre 330.000 persoas, máis ou menos 300.000 persoas, están afectadas de mobilidade forzosa a Compostela, ou non se sabe moi ben todavía en que especialidades, pero isto o grave que ven a confirmar algo que xa non solamente que veñamos dicindo dende o BNG, e que o din as asociacións en defensa da sanidade pública, o Hospital de Vigo vai a ser un hospital de segunda. Estáse construindo como un hospital máis pequeno porque xa saben perfectamente que van a trasladar os pacientes, porque trasladan os pacientes e cos pacientes van os orzamentos, cos pacientes vai a alta tecnoloxía, cos pacientes efectivamente vai a calidade sanitaria e vemos como o sur da provincia de Pontevedra e nomeadamente Vigo realmente, eu vou decir esta palabra, está dominada polo goberno de Feijóo en moitos ámbitos, pero neste, desde logo, no ámbito sanitario. É un tema moi grave, agardemos que a señora consellera dé explicacións no Parlamento. Eu creo que a cidadanía de Vigo, e a do Morrazo, e unha persoa que se vive en Arcade, que vayan a mandar a Santiago de Compostela, que é algo absolutamente tremendo. E unha persoa, por exemplo, que vive no barco, un neno que teña que operarse, ten que vir a Vigo, é dicir, un desplazamento das persoas polo país completamente feito con intereses, eu coincido aí co que se dixo, de privatizar a sanidade. E o estamos vendo, falaremos despois, supoño, que da esterilización, que é un dos últimos concursos para privatizar, e o que fai esta de sanidade é permitilo, abrir unha porta máis. Manel. Eu desde aquí, antes de entrar no asunto concretamente da sanidade de Vigo, eu pediría e pido, e o meu grupo se oficio, a dimisión da conselleira. A dimisión da conselleira por un caso de nepotismo tremendo que fixo co nomeamento do seu marido. Así, tense que marchar a conselleira, non pode seguir un minuto máis. Eso sí que fai daño á democracia. Eso sí que fai daño ás institucións. O
que fixa a conselleira. Un daño tremendo ás institucións, tremendo. Dito isto, a área sanitaria de Vigo, desde que goberna o Partido Popular, que o Partido Popular non empezou a gobernar onte en Galicia, non empezou onte a gobernar en Galicia. O Partido Popular leva gobernando en Galicia menos 4 anos, pois toda, desde que se constituiu o Parlamento de Galicia de Autonomía, que son 30 anos. E pola área sanitaria de Vigo nunca fixo nada, nunca. Sempre foi a área sanitaria peor tratada de Galicia, pero con moita diferencia sobre os demais. Pero con moitísima diferencia sobre os demais. Temos as peores a lista de espera máis grandes. Temos as urxencias que os pobres pacientes que usan ou utilizamos a sanidade pública están amontonados nos pasillos. Temos hospitales que chove dentro, nas consultas. Temos un hospital privado modelo Madrid, que a ver como termina eso, a ver como remata eso. É un verdadero escándalo. Bueno, a verdade é que de todas as versións retrocidas nunca pensei que se podía chegar tan longe. Eu realmente, respecto do mapa sanitario de Galicia, hai que explicar a xente por que se fai isto. Se fai isto porque, evidentemente, hai unha serie de áreas de referencia, que neste caso son Coruña, Santiago e Vigo, que son os que teñen unhas instalacións hospitalarias máis amplas e máis especialidades, e que, ata agora, pues, sucedía que había un reparto de tal maneira que Ourense e Lugo iban principalmente, ou tiñan como área de referencia, pois Santiago, gran parte, isto é un pouco falando rápido da cuestión, é que, ante a despoboación de Ourense e Lugo, e a sobrepoboación que está tendo zonas como Salnés, por exemplo, o que sucedía é que en Santiago acudía menos xente e a Vigo acaparaba máis xente. Eso que producía, pois, evidentemente, que haxe unha lista de espera máis larga en Vigo que noutras áreas sanitarias. Entón, que é o que se pretende facer con esta remodelación do mapa sanitario de Galicia? Pois, precisamente, equilibrar esas áreas sanitarias de referencia para que os hospitais de referencia teñan unha proporcionalidade de pacientes que poidan atender entre os tres. Entón, ese é o espírito da reforma, ese é o principal. Eso, por un lado. Por outro lado, que teña o paciente a liberdade de que se ten que acudir, por exemplo, a unha operación relacionada coa cardioloxía, poida escoller cal é o hospital que queira que lle atendan. É un tema que me parece positivo, non hai nada negativo. O sea, por lo tanto, ese é o espírito da reforma do mapa sanitario de Galicia. Respecto a outra cuestión, que me parece xa, bueno, en fin, unha interpretación realmente retorcida, como dicía antes, da situación, que a área sanitaria de Vigo está claramente discriminada. Bueno, a área sanitaria de Vigo hoxe está construindo a maior infraestructura sanitaria que está construindo en España, se está construindo en Vigo. A pesar, evidentemente, aí sí que está a discriminación, a pesar do Concello de Vigo. Esa foi a maior discriminación que tuvo Vigo, ao seu propio Concello, que nin sequera lle quería dar auga e luz en incumprir un convenio que se firmara anos atrás. Esa foi a única discriminación que tuvo Vigo, que foi por parte do Concello, por parte do alcalde de Vigo. Agora ben, ter unha infraestructura sanitaria da categoría que vai a ter Vigo, Hospital de Valadares, que é un hospital de primeira categoría, e xa o poderán ver e xulgar os vigueses en primeira persoa a partir de 2015, creo que é moi importante. E ademais, estáse a facer en plena crise económica. Cando había bonanza económica e cando había cartos, o goberno da Xunta de Galicia, naquele entonces un goberno de partido presidido por un socialista e copresidido con un nacionalista, non destinou diñeiro para o Hospital de Vigo. O único que facía era maquetas. Agora non hai maquetas. Agora que estamos facendo unha infraestructura sanitaria de primeira categoría para os vigueses e para toda a súa área metropolitana. Por lo tanto, dicir que hai discriminación para a área sanitaria de Vigo creo que é mentir a ciudadanía e, por sorte, os cidadáns poderán disfrutar de unha infraestructura sanitaria de primeiro nivel a partir de 2015 construída en plena crise económica e construído por un goberno da Xunta presidido, en este caso, por Alberto Núñez Feijóo. Eso é importante e esa é a aposta pola sanidade pública que ten o Partido Popular. Menos mal que o Partido Popular se desminte a sí mesmo, non? Porque acaba de decir, é que claro, como había, o Salnés medrou moito, o interior está quedando sin poboación, e había moitos máis pacientes que iban a Vigo, e entón decidimos, en vez de facer un hospital máis grande en Vigo, para que estaba planificado, un hospital, en vez de facer un hospital en Vigo que dé resposta ás necesidades da poboación da súa área sanitaria, o que facedes é facer un hospital máis pequeno, desplazar os pacientes lonxe, en vez de estar o hospital, o servicio hospitalario cerca do paciente, decidides que o paciente se mova. Que vaya polo país adiante o paciente, según cada especialidade. Por lo tanto, ti mismo dices que Vigo ten máis demanda sanitaria do que se pode cubrir cos actuais hospitais que temos. E por encima, Vigo é a única cidade galega, por non decir do Estado, que ten un concerto con un hospital privado como ten Vigo. Non hai outra cidade
en todo o país, donde hase asiente persoas aseguradas do Sergas obligadas por decreto a ir a un hospital privado. Inda por riba, ese hospital privado establece os protocolos que quere. O Sergas lle permite, distintos do hospital público. Por exemplo, as mulleres do Morrazo se queixan de que o protocolo de cancro de mama do Mesueiro é moitísimo mellor e máis avanzado que o de Povisa. Por que hai discriminación coas mulleres que van a Povisa nos protocolos? En ese ou en outros protocolos? Por que teñen que soportar unha lista de espera inmensa? Por que se o Sergas lle paga a Povisa para atender unha población, se acumula a lista de espera? Que pasa? Que Povisa con ese diñeiro atende o que non é Sergas? Ou é que o Sergas lle está dando a Povisa menos do que necesita? Donde está ese diñeiro? Por que non se fiscaliza? Por lo tanto, si hai un abandono destas áreas sanitarias, que la atienda a Povisa miro para outro lado, ahora o Mesueiro desviando os pacientes a Fátima. Está desprivatizando a sanidade. Vades a acabar coa sanidade pública e a partir de agora isto va a ser o que miramos nas películas yanquis, o que non teña diñeiro morre na porta do hospital. E así, Manel. Efectivamente, mantemos Povisa cando vos acabades de decir que, bueno, se retrasa xa 2 anos a apertura do hospital, porque Feijóo dixo que iba a ser no 2013, agora se no 2015, pero se prorroga 10 anos Povisa, é dicir, o hospital non vai a ter porta única, o hospital vai a convivir con ese concerto e seguirá existindo poboación obligada a ir a Povisa, e outra poboación se envía para Compostela. É absolutamente demencial o mapa que estades facendo, pero a diferencia con Madrid, e que vos estades pinga a pinga. Como se a xente creedes que non se dá conta do que significa a privatización, pero a xente que está acudindo ao servicio é moi consciente que se non fora polos profesionais que se están esforzando moitísimo por manter a sanidade pública, o Partido Popular ten vontade de privatizar a sanidade, sabe que é un negocio. E ese hospital que se está construindo é un negocio para as empresas que o están facendo, que o van a xestionar, que é a súa propiedade e que todos os galegos e galegas pagaremos un canon por utilizar ese hospital durante 25 anos. Por lo tanto, é máis que obvio que o experimento da privatización da sanidade en Galicia comenzou por Vigo, e Vigo é un laboratorio para o Partido Popular. Punto. Eso que é? Bueno, a verdade é que... Ai, perdona. Manel. En primer lugar, como ti comprenderás, un hospital de envergadura, o proxecto, non se fai en 2 días ni mediodía. E o proxecto fixo o goberno bipartito, o goberno de Mini Pérez Touriño. O proxecto que se utilizou agora. Espera, un proxecto que había que era con 400 camas máis. O hospital máis grande e, sobre todo, a zona de urxencias, que é un dos temas graves en esta cidade, era o triple do que é. E despois xa miraremos como terminan os quirófanos todo ese, cando este máis avanzado a obra e como termina. Estades privatizando, estades buscando o modelo de Madrid, estades privatizando a sanidade en Galicia. Pouco a pouco vades con gota a gota. Primeiro privatizades unha cousiña, despois a seguinte, despois a seguinte, despois a seguinte. Levades así, en esta legislatura que empezou fai un ano, levades xa, creo que 5 ou 6 privatización nos hospitales. Sí. Que barbaridade. Como que va? Alta tecnoloxía. Alta tecnoloxía, todo, estás privatizando todo, pouco a pouco, gota a gota. E agora a esterilización. Non vos tirades de cabeza como en Madrid. Vades pouco a pouco. Estades facendo un hospital privado en Vigo que é moito máis pequeno que necesita esta cidade, pero moito pequeno. E te vou dicir unha cousa, para lo que trasladar, ese que dicir vos, trasladar os pacientes, os 300.000 de Vigo a Santiago, iso é para baixar a lista de espera. Sabes cantos pacientes ten o centro hospitalario de Coruña? Sábelo. 1.100.000. E as listas de espera son menos da mitad de Vigo. Onde está? En Vigo, gracias, e desde aquí quero darlle as gracias aos grandes profesionales que temos. O traballo que fan día a día. Porque vos, ten 1.100.000 Coruña. Eso non é. Santiago pasa de ter, concretamente, ahora mismo, creo que Santiago ten 450, pois pasa a ter 750. E o que queres é desmantelar o sistema sanitario de Vigo, sobre todo que a investigación, sobre todo que o sistema sanitario de Vigo, que temos un sanitario propio. Bueno, en fin, peor do que é evidente, aquí todo o mundo exerce de portavoz do Partido Popular, pero houve me permitir o luxo, o sea que creo que son un representante de dicir que é o que pensa o Partido Popular.
O que pensa o Partido Popular e a vontade do Partido Popular é garantir aos cidadáns unha sanidade pública e gratuita. Por lo tanto, nin é a nosa vontade de privatizar, todo o contrario, nin é a nosa vontade de ir hacia un modelo, como di a señora Martínez, de o que non teña dineiro que morra na porta. Eso será o modelo de outros, pero, dende logo, non é o modelo do Partido Popular. E iso non se amosa con palabras, se amosa con feitos. Co repago dos medicamentos nos hospitales. E aposta, bueno, que se por cima de ser 3 contra 1, me interrumpides, é imposible poder explicarme. Entón, eu creo que é importante que se saiba a versión do meu partido, que neste caso é o que ten a responsabilidade de gobernar Galicia. É o que está a facer unha inversión de centos de millóns de euros en Vigo, para que Vigo teña un hospital de primeira categoría. A pesares, deixo ben claro, a pesares das moitas trabas e dos moitos incordios que fixo non só o alcalde de Vigo, senón tamén moitas das forzas da oposición. Por lo tanto, o que hai que deixar claro aquí é que, en primeiro lugar, a aposta pola área sanitaria de Vigo é primordial. É primordial desde o punto de vista que facemos esta gran inversión. O segundo, a ninguén, isto é importante, a ninguén se lle obliga a ir a Povisa. Pero tampouco se lle obliga a ninguén a ir a CIES, nin tampouco se lle obliga a ninguén a ir a Meixoira. Pois agora a quen non se lle dé en unha resposta en plazo, vai a poder ir, gracias á Lei de Garantías Sanitarias, a outro hospital ou outra área sanitaria, e vai a poder escollelo ou incluso acudir a outro médico de confianza se considera oportuno. Esa é a liberdade que promove o Partido Popular. Por lo tanto, se queixan do protocolo, neste caso, le dicía a señora Martínez do protocolo do cancro de mama, creo que se refería, do Meixoiro, pois pode ir a Povisa. Non ten ningún problema, e se non lle gusta a Povisa, pode ir ao xeral. En todo caso, esta modificación de áreas sanitarias que está a facer agora mesmo é ata que se abra o Hospital de Vigo. Cando se abra o Hospital de Vigo vai haber un cambio sustancial no panorama e no mapa infraestructural sanitario de Galicia. Vostedes se poden reír, pero os vigueses van a poder ter unha estrutura como Dios manda, con perdón da expresión, porque realmente o merece. Esta área sanitaria o merece. Por tanto, dicir que estamos discriminados, dicir que a área sanitaria de Vigo vai a quedar perxudicada, o dicir para nada, o contrario, Vigo vai a ter un hospital público de primeira calidad, a pesar das ganas e a pesar do interés de sembrar o pánico, que ninguén e que todo o mundo teña confianza de que ninguén vai a morrer a porta se non ten cartos. Porque xa se dixo, esta é unha delas. Pero outra cosa que se dicía tamén é que ia que ir coa tarxeta de crédito e non coa tarxeta dos Sergas. Mentira, vai ser un hospital absolutamente público. Un hospital privado. É dicir, que o modelo de Madrid e o modelo de Galicia é unha mentira. Primeiro, porque a xestión dos hospitais de Galicia é unha xestión pública. E nós, o Partido Popular... de momento non. É que é a realidade. Esa é a aposta, esa é a maneira que teñen de gobernar o Partido Popular. Levamos 5 anos de goberno, esa é a nosa aposta decidida. 5 anos na Xunta de Galicia, dende a última etapa fatídica do bipartito. Por lo tanto, o noso modelo é claro. Xestión pública dos hospitais públicos, por suposto. E construir en plena crise económica, tendo a maior inversión pública en Vigo, facendo un hospital tamén. E os feitos están aí, non son verbas, son feitos. En Madrid, perdón. Eu creo que o tema do hospital é moi importante, porque se está facendo un hospital privado para os cales... Eso está relacionado, perdón, Carmen. Es que a conselleira buscou cartos públicos no Banco Europeo e os quitou... Sobre la privatización ese é o problema. Vamos a hablar ahora, perdón. Perdona un momento. Sobre as tecnologías de referencia da área sanitaria. Es que si me vais a hacer referencia no puedo... Solamente darlle un dato. A tecnología de referencia... Sabes con cata se queda de Vigo? Con 4. 4, con ese modelo que tedes vos, con 4. Manuel, ¿me dejas introducir Coruña, ese tema, por favor? sabes que ten Coruña? 11. Non me lo puedo creer. E Santiago, 10. Ese é a vosa reforma a que pretendedes agora que... Non, porque estamos falando da lei que non terminamos, pero de verdade, é que a reforma da área sanitaria, eso que con 4, se quedan con 4. Eu creo que esa reforma ainda hai que retirar. Bueno, pues si me dejas ya, Manuel, por favor. Sí. Vale. En Madrid ha dimitido el consejero de Sanidad tras fracasar su iniciativa de privatizar varios centros hospitalarios. La pregunta es, ¿puede crear un precedente esta marcha atrás aquí en Galicia? Hablabais antes de la privatización de determinados servicios. Yo no sé si esto puede crear un precedente, ha salido la gente a la calle, han conseguido esta marcha atrás de una consejería que yo no sé si es la primera vez, pero se dan pocos casos. ¿Qué os parece? Carmen. Eu creo que, efectivamente, unha batalla na rúa e unha batalla nos tribunais consigue que algo que era inaudito, que regalar, que o que facía realmente o Goberno de Madrid, hospitales públicos a empresas privadas, con todo o persoal, con toda a tecnoloxía, iso se para. Hai que, desde logo, parabenizar pois, a todas as profesionais e tamén a cidadanía que se sumou, que conseguiu
paralizar isto. Pero a diferencia en Galiza é que efectivamente o Partido Popular aquí está troceando a sanidade e a está privatizando en partes. Creo que esta se conseguiu moito e non son para nada derrotista, todo o contrario. Creo que todas as manifestacións que houbo en toda Galiza, pero sobre todo en Vigo, que foron moi numerosas, son moi importantes e o Partido Popular ten que tomar nota. Creo que vai haber unha próximamente na cidade no mes de febreiro, porque a xente realmente nota como se está deteriorando a sanidade, e non polos profesionais, sino simplemente polo mal uso, polos recortes orzamentarios tan grandes que se están facendo. Entón, eu a verdade é que creo que ten que recapacitar o Partido Popular, ten que escoitar unha cidadanía que ten claro que a sanidade é un ben público, é un servizo, non pode ser un negocio para as empresas. Se as grandes constructoras se quedaron sin negocio especulativo, non poden intentar especular agora coa sanidade, e dende logo que diso ten que tomar nota. Feijóo vai troceando a sanidade e a vai privatizando pouco a pouco. A mí preocúpame que diga o señor Dorado que non se privatizou nada, cando en 5 anos se foron privatizando partes moi importantes da sanidade, e como en estes días temos o debate con algo que os propios profesionais realmente, para mí debe ser coloquial, alucinan, como é a esterilización de todo ese material, que non vai a ser ni propio dos Sergas, se lle vai a lugar aos Sergas ese material ás empresas privadas, o mismo que a alta tecnoloxía, se lle aluga ás empresas privadas, o máis importante dos hospitais se vai xa privatizando. O edificio de Vigo xa está privatizado e no seu momento o que falta é o persoal, que foi o que en Madrid conseguiron deter. Dende logo que un precedente e agardo que se tome nota. Consuelo, Javier e Manel. Sí, bueno, eu creo que o de Madrid para min é unha noticia estupenda, é unha loita que chega a un bo fin contra unha medida drástica, tremenda, que se saltaba calquer legislación, porque o personal sanitario non pode privatizarse, porque ademais a lei o di, bueno, podes privatizar outras formas, outros estamentos do hospital, pero o personal sanitario non. En Madrid se fixe o bestia. Claro, aquí non, porque aquí eu creo que en Galicia aprendimos que as cousas o bestias salen mal. O Partido Popular o sabe, o probou coa primeira reconversión naval, e a partir de aquí dixo, aquí de cabeza non podemos ir, porque non nos lo van a... Pero sí que van pouco a pouco, como decía Carmen, non van privatizando por cachitos lo que xa non está privatizado. Pero eu sí quero insistir na privatización, e que si é certo o que vai a pasar aquí. Non é... Xa pasou, xa houve unha persona, un home que morreu xoven en Santiago por unha tuberculosis, que non foi levado ao hospital porque era un inmigrante sin papéis. Agora estades con que se asiente, que se marche fora de España a traballar fora máis de 3 meses, cando volva non ten cartilla, tendrá que empezar... O decides vos, vale, se vos negades as evidencias, e depois hai unha cousa que a mí me parece increíble que sigades insistindo, porque a xente o ve, a xente vai ao médico e ve o que lle está pasando, e non é só os hospitais. A atención primaria en Vigo está abandonada, hai unos cupos inmensos. Hai unos cupos inmensos, porque ademais, por exemplo, os pacientes da área sanitaria, por exemplo, de Valmiñor, non teñen ado. Porque o Hospital Povisa non ten ado, non ten hospitalización a domicilio para Valmiñor. Es que son distintos os de Valmiñor, teñen outros dereitos, é dicir, que pasa? Como dices que non estamos discriminados na área sanitaria de Vigo? Oye, é increíble. Bueno, pues a verdade é que... E unha cosa, perdona, que se me olvidaba. Decías o da Lei de Garantía de Prestacións Sanitarias. Esa lei é, lo que non poda facer o hospital público non vos preocupedes, o van a facer os privados, se os mandaremos aos privados, claro, para que non ocurran cosas como as que están ocurrindo ahora. Por exemplo, xente que está de baixa laboral por unha intervención cirúrxica que tarde máis dun año, acaba pasando a invalidez, e estamos pagando pensións de xente que se houbera operado nun mes, a los 2 meses estaba traballando. Esa situación. Bueno, pois a verdade é que, voltando un pouco ao tema da cuestión, eu creo que realmente entendo a dimisión do Conselleiro de Sanidade da Comunidade de Madrid. Creo que, evidentemente, ele apostou por un modelo determinado de xestión nos hospitais públicos, e o Tribunal Superior de Xustiza de Madrid pois mantén unha suspensión cautelar da mesma, e, polo tanto, ele tomou a decisión. Eu respeto, incluso entendo que a faga, xa que foi a súa aposta na xestión da sanidade na súa comunidade autónoma. Esta, evidentemente, é un modelo que non se está facendo en Galicia, está moi lonxe do que se pretende facer en Galicia, xa que en Galicia se mantén unha xestión pública da sanidade, da atención sanitaria, do que se fala, do que se coñece como a bata blanca,
que ao final é o que ten directamente a atención sanitaria, por lo tanto, é un modelo, non? Evidentemente, hai cuestións que do hospital público de Vigo, que se falaba antes, bueno, igual que hai outros hospitais que non son pública a súa xestión, como é o parking, por exemplo. O parking non é público. Algún poderá dicir que iso é directamente atención sanitaria ou que iso é privatización da sanidade. Pode ser, non? Tamén é a limpeza. Iso poderá dicir algún que é atención sanitaria, pero non o é. Como é o catering do restaurante do hospital, pois iso poderá dicir algún que é atención sanitaria, pero non o é. Pero iso é unha cuestión de externalizar unha serie de servicios que non son directamente atención sanitaria. O mesmo dos mesmos xeito que a esterilización. A esterilización hai 200 persoas en unha serie de hospitais que están esterilizando, neste caso, pois, as ferramentas cos que se traballa nos hospitais, os utensilios. Ahora ben, se eso que non é directamente incisivo na atención sanitaria se pode facer de unha maneira que se aforren cartos públicos, preguntemos aos cidadáns que podemos facer, o sea, se podemos destinar menos cartos a esterilización sen repercutir no que supón a esterilización dos utensilios. Que prefiren os cidadáns? Que se gasten máis cartos utilizando máis xente de unha maneira máis eficiente ou que se faga de unha maneira concentrada nun mesmo xeito estilizando o mesmo? Eu creo que eso é unha cuestión de xestión. Podíades facer un referendo en relación a ver que quere. Primeiro, quero dicir que o alcalde de Vigo é un dos maiores defensores ou o maior defensor da sanidade pública. O maior. Sí. Tanto como a ti. Máis que a ti, bastante, máis que vos, bastante. Bastante, pero bastante. Moito máis. Vos, eu me fago sempre a pregunta, e o fago sempre, por que se este hospital é tan fantástico, por que a Vigo non lle dades o mesmo hospital que se fixo en Lugo, que é o último que se fixo, que fixose público e fixo a administración? Por que nós non temos o mesmo hospital que ten Coruña? Por que nós non temos o mesmo hospital que ten Santiago? Igual, estamos un mellor. Vamos a ter un mellor. Un mellor. Por eso le va a desaparecer. Non vamos a ter un igual, un moito mellor. É mentira. Por que? Se Santiago ten un hospital público... Por eso temos un mellor. Coruña ten un hospital público, Pontevedra ten un hospital público, por que Vigo non? Por que esa manía con Vigo? Por que non quere? É que é verdad. Por que non temos o mesmo modelo sanitario que as demais cidades ou as demais áreas sanitarias? Por que? Porque vos estáis empeñados unha vez máis en que Vigo sea de segunda e non o vais a conseguir. Non o vades a conseguir e non o vades a conseguir. Que non, que é verdad, porque está aí. Se funciona ben o de Coruña, si, funciona ben o de Santiago, si, por que non buscaste e seguiste o mesmo modelo? Manel. Por que vades a privatizar o Hospital de Vigo que é privado? É privado. Estades facendo un hospital, está facendo un hospital, unha empresa privada que é privado, que temos que pagar os galegos despois de moitos anos e vai nos salir un ollo da cara, como se suele dicir. Manel, Carme, Consuelo, Javier, gracias por haber estado con nosotros esta noche aquí en Televigo. Gracias y está siempre a ustedes, como siempre les espero la próxima semana, aquí a esta misma hora. Gracias por su atención, que pasen una feliz semana. Hola señoras, señores, ¿qué tal? Buenas noches, bienvenidos a una nueva edición de 60 minutos. Hoy nos vamos a ir hasta el Parlamento gallego, o mejor dicho, nos vamos a traer parte del Parlamento gallego aquí a Televigo para hablar de asuntos de actualidad. Hablaremos, entre otras cuestiones, de la nueva reforma de la Ley Electoral de Galicia, con la propuesta de reducir escaños. También hablaremos de la decisión de controlar las asistencias a los plenos de los diputados. También está de actualidad, y de ello hablaremos en este programa, de la sanidad pública, sobre todo con las últimas noticias que nos han venido desde Madrid. Para ello, hoy nos acompañan a mi derecha Consuelo Martínez, en representación de AGE. Buenas noches. Hola. También el diputado del Partido Popular, Javier Dorado, del Partido Popular. Hola, buenas noches. Nos acompaña a mi izquierda Carme Adán, del BNG. Buenas noches. Hola, buenas noches.
Y por último, Manel Gallego, del PSOE. Hola, buenas noches. Bueno, pues parece que la reforma de la ley electoral para reducir un 20% los escaños en el Parlamento gallego está ya a punto de salir. Se prevé que se debata en el mes de febrero. Si te parece, vamos a empezar con Javier. ¿Qué te parece esta nueva ley electoral? ¿Por qué la propone el Partido Popular? Bueno, pues en primer lugar, la propone el Partido Popular porque es uno de los compromisos que llevaba en el programa electoral en las últimas elecciones. Se propuso ya entonces, en la última legislatura, pero la oposición pidió que se retirara y nosotros pues creíamos que era importante que, al igual que se realizó en otras administraciones y en otros entes administrativos, pues también, en la medida de lo posible, poder adecuar a la realidad social que vive Galicia, en este caso, pues el Parlamento de Galicia, ¿no? Y por lo tanto, lo que considerábamos oportuno es que, si el Estatuto de Autonomía de Galicia queda un margen de 80... O gabinete dos altos cargos son 6 millóns e os gastos do gabinete da presidenta do Parlamento son 450.325 euros. A presidenta do Parlamento ten un gabinete de 450.000 euros e ela non lle queren reducir o gabinete, non, queren reducir os deputados e deputadas. As delegacións territoriais teñen xefes territoriais que están funcionando como o que eran os antigos delegados, pero se crearon a maiores cargos políticos, e Vigo un exemplo, e esas delegacións territoriais significan casi 2 millóns de euros para o ano 2014. Polo tanto, non hai aforro, o que hai realmente é un interese do Partido Popular por ganar a través desta reforma do Parlamento pois o que xa ten perdido na rúa coas súas políticas. Manel. Eu me preguntaría ao Partido Popular se queremos ser unha comunidade autónoma histórica e que nos traten como tal, ou se queremos ser unha comunidade autónoma máis do montón. Porque é mentira que acaba de dicir tanto Consuelo como Carmen de que con este recorte se quera forrar. É mentira, é simplemente ideoloxía. O que están o Partido Popular, non en Galicia, senón en toda España, é decortando os dereitos dos cidadáns e recortando a democracia. É un recorte da democracia total o que pretende facer no Parlamento de Galicia. E máis, está estudiado, pero número por número e voto por voto de que en que provincias hai que subir, en que provincias hai que baixar. Porque na provincia de Pontevedra, en Coruña, un diputado sale en 45.000... a 60 escaños para el Parlamento, pues nosotros decidimos reducirlo dentro del margen legal que marca el Estatuto, pues al máximo, en este caso 60 escaños, y como tiene que ser impar, a 61. Esa fue nuestra propuesta, la propuesta que le hemos trasladado al resto de grupos parlamentarios, porque considerábamos, repito, que era un compromiso electoral que teníamos con los ciudadanos y que era importante hacerlo. No supone en ningún caso un cambio de equilibrios entre mayorías, no supone en ningún caso un cambio de representatividad ni entre provincias ni entre partidos políticos, y por lo tanto creemos que, manteniendo la equidad que se mantenía con el anterior reparto, podíamos mantener del mismo hecho un ahorro significativo en el presupuesto de más de 6 millones de euros en 4 años, manteniendo, como decía antes, la representatividad entre partidos políticos y también entre provincias. Por eso lo hacemos. Consuelo, Ángel no está de acuerdo, ya ha adelantado su voto, ¿no? Sí, bueno, non estamos para nada de acordo e non é unha reforma que propón o Partido Popular inocente, non? É unha reforma moi ben pensada. O Partido Popular sabe que perdeu os votos coa política que está facendo e simplemente fai contas matemáticas. Perdo tantos votos, necesito reducir o Parlamento en tantos diputados para seguir mantendo a miña maioría absoluta, non? Eso son matemáticas, tampouco hai que estudiar moito para ser capaz de chegar a esa conclusión. Pero esta modificación sí que vai a ter unhas consecuencias moi graves. Consecuencias graves porque vai facer máis difícil que opcións políticas minoritarias van a ter moito máis difícil poder acadar un escano. Vai aumentar o peso que teñen os territorios e, polo tanto, vai haber menos relación directa de persona-voto. Es decir, nós o que realmente defendemos é que cada persoa sea un voto e que se sepa o que... 600 na de Lugo salen 10.000 e pico. E por que se mantén entonces os porcentaxes? Por que non se fai a votación libre para todos, é dicir, aquí, por número de cidadáns, bueno, que se queres corregir, pero a mínima e a baixa. No, está todo estudiado porque ahora mismo saben que lle peligra a maioría absoluta e o que queren facer é iso. E máis, é increíble que digan que queren aforrar, cando é un porcentaxe que é o 0,0002% dos orzamentos do Parlamento da Xunta, ou dos orzamentos da Xunta de Galicia. Iso non é aforro, e dicía moi ben,
Aforro é nos asesores que ten e na estrutura que ten montado o Partido Popular en torno ao presidente, en torno aos conselleiros e concretamente en torno ao presidente do Parlamento. Eu penso de verdad que é un recorte aos dereitos dos galegos e das galegas que están empeñados en facelo e despois eu non entendo, nin son capaz, e no meu grupo do Partido Socialista tampouco entendemos, e creo que ningún grupo de oposición, é que dicen que hai que facer a reforma con consenso. E eles dicen, no, o consenso é baixar 61. Pero onde está o consenso? Nós fixemos unha proposta, teñen unha proposta encima da mesa, da proposta do Partido dos Socialistas, o BNG fixe unha, supoño que fixou tamén. Por que non nos sentamos, formamos unha comisión para ver se que se fai? Por que non se dá a votación? Porque non baixamos o 5% que hai de mínimo para entrar no Parlamento, para que entren máis forzas e que teñen o porcentaxe, baixemos o porcentaxe. Por que non tomamos outras medidas de control ao goberno, que para iso está, sobre todo na oposición, se quer que tamén do goberno, de ser moito máis áxiles no que é o Parlamento de Galicia. Máis áxil, máis agilidade para as preguntas, máis agilidade para que participen por iniciativa popular. Pois buscar que sean un Parlamento... Vota o pobo galego. Aquí non, aquí Ourense e Lugo teñen moito máis peso territorial que Pontevedra e Coruña, proporcionalmente, e, polo tanto, non hai un equilibrio na votación de forma que se reflicte realmente cal é a decisión do pobo galego. Despois, eso implica menos democracia, menos oposición e tamén complicarlle o traballo á oposición, porque si nos agora temos 9 diputados e realmente xenera un inmenso traballo, cantos menos diputados testes que asumir moitas máis comisións, pois se eres 5, los 5 tendrán que asumir todas as comisións, máis todo o que se leva a plenos, é dicir, entorpecer a labor da oposición claramente. Carmen. Nós, dende o Bloque Nacionalista Galego, creemos que é algo absolutamente antidemocrático. De feito, pois, temos presentada outra lei de reforma da lei electoral para que non haxa ese teito do 5%, para que non se reduzan escaños, para que sigan sendo os mesmo número de deputados e deputadas. Porque o que está claro é que o Partido Popular perdeu a maioría na rúa e quere mantela no Parlamento pois, a través desta lei que nós, como decimos, aconsellamos totalmente antidemocrática. Pero que sí quería facer unha pequena reflexión, porque o Partido Popular, e agora escoitamos pois, tamén o señor Dorado, decir que o fai por economizar, por reducir gastos. Entón, para o 2014, os datos reais para o 2014, o gasto en salario dos deputados e deputadas galegos é de 4 millóns de euros. Sumado aos de locomoción, pois podemos decir 4 millóns e medio de euros. Mais, para o 2014, os gastos do gabinete do señor Feijóo son 5 millóns 600.000 euros. Os gastos de